Y evidente que un en política ten que ter sempre pues, inquietude, ¿no? Capacidade de reflexión, de autocrítica e de inconformismo con todo o que está pasando. Eu creo que hoxe somos o BNG máis transversal da súa historia, un BNG que mira cara ao futuro e que se marca un reto ambicioso para o país, que por primeira vez teñamos un goberno cas máis libres para defender os intereses dos galegos e das galegas. Creo que iso en sí mismo se vai a significar un cambio que necesita Galiza e que, vamos, unha cuestión que eu sei que é moi ambiciosa, que non é fácil, pero estamos en disposición de facelo e vamos a traballar para que sexa unha realidade. Eu non me presento contra ninguén, eu presentome a favor dos galegos e as galegas e a mí o que me gustaría é que nas próximas eleccións puidéramos ter unha presidenta do BNG. Penso que sería a mellor maneira de garantir futuro para este país e, bueno, tamén o mellor dar unha lección de humildade ao Partido Popular.